O Goberno galego avanza na descentralización da tramitación das titulacións náutico-pesqueiras. Con isto buscase axilizar os prazos e mellorar o servizo á cidadanía. A Consellería do Mar apostou pola descentralización da tramitación das titulacións náuticas de lecer e profesionais, unha medida clave para modernizar o procedimento administrativo, reducir prazos e facilitar a entrega de títulos ás persoas solicitantes. Desde a Consellería o que intentan é que a tramitación e a xestión deso sea o máis rápido posible, entonces intentan descentralizar de maneira que o sistema pois permita facelo, acortar os plazos para a xente que quere tramitar as tarxetas profesionais, as tarxetas de lecer, toda a documentación que require para a xente relacionada co mar. Non? Esta descentralización poderá levarse a cabo grazas á implantación dun novo sistema, o Xestén, e permitirá unha xestión máis eficiente. Facilita que se faga de forma máis rápida e áxil. É un sistema que vai permitir que a documentación, o acceso e a tramitación sea máis áxil, clarísimamente. Nos estamos integrados nel, pero que outros entes podan tamén tramitar a través del vai permitir, o dito, que a cousa sea máis áxil e a nivel galego dar máis axilidade ao sistema administrativo que é un pouco que se require. Sempre estamos ca idea de axilizar os trámites burocráticos, facer que a burocracia sea o menos posible, vai todo nese sentido. Cabe a posibilidade de que con esta descentralización e agilización dos trámites máis xente se anime a sacar o título de lecer ou profesional. A mellor sí, pero creo que está máis plantexado para a xente que xa está dentro, que a hora de renovación de tarxetas, a hora de acceder ás tarxetas, a hora de titulacións, que o faga de forma máis rápida, máis inmediata. Non teña que tanto esperar ou desplazarse a outros sitios para facer o trámite. Eu creo que vai máis en ese sentido. A Escola Náutico-Pesqueira de Ribeira colle tamén exames para obter a titulación náutica de lecer. O DOGA ven de publicar a convocatoria de exames extraordinarios, polo que a xente interesada xa se pode inscribir. A través das escolas solicitar a matrícula, hai 3 períodos ao longo do ano, sempre máis ou menos disposto en marzo, xuño, setembro, apros, e a través das escolas se matriculan e se presentan os exames. Titulacións que contan cunha gran demanda. É un sector que é interesante para a xente relacionada co mar e o do lecer, é unha cousa que quizá cada vez vai ter máis interés, máis saída profesional incluso para a xente. Durante 2025 foron examinadas preto de 1.300 persoas en Galicia para a obtención de titulacións náuticas de lecer, unha cifra que reflicte o elevado interese social por este tipo de formación.